era visto. A segunda boda. A ver, nene, a ver se escoitas e atendes, Vale, Ronaldinho existiu. Claro que existiu. Seguro? Ti estás seguro? Porque tamén dicían que existira María Pita e mira ti, resulta que é unha praza que hai na Coruña. Pero, a ver, eso é porque ás prazas lles poñen nomes... A culpa xa é miña por intentar explicalo. Nene, Ronaldinho existiu e punto, vale? Garantizado por papá. Ai, monchiño, do que me veño de enterar, que equinoccio. Que foi, mira, que foi, deixa sitio, nene. Mi, ti, lembraste de don Ricardo, o cura que nos casou, lembraste del? Pois, así de primeiras... Os curas parecense todos, Elvira. Se non me acordo, é porque a borrachera da despedida do solteiro foi tan gorda e tan salvaxe que cando me plantei diante do altar estaba nun estado aínda comatoso, incompatible con calquera tipo de memoria. Normal. Que se sacou de cura, Moncho, sacouse de cura. Pois alá, Elvira, a nós que máis nos ten o que faga ou deixe de facer. E casou. Ai, pobriño, sacarse dunha para meterse noutra, vai a perder. Casou cun home, Moncho, cun home. Dis que levaba con ele unha chea de anos. E claro, o Vaticano xa sabes como é de inflexible nestes temas, que é... Quen é Vaticano? Está calado, neno. E resulta que, claro, como casou cun home, todo o que leva feito nestes anos non val para nada. É ilegal, incluída a nosa boda, Moncho. Non estamos casados. Ai, bien. Perdoádeme, familia. Tranquilo, meu rei. Mamá, Que neno. se non estades casados, entón eu non son fillo lexítimo voso, non? Ai, home. Se eu non son fillo voso, entón non existo. Pois se me vai pasar igual que María Pita, que resulta que non existe, que é unha praza da Coruña. A ver, mamá, existo ou non existo? Pois claro que existes, home, idiota. Ti mira como quedou teu pai, que disgusto. Meu pobre, onde se me quería? Moncho, Monchiño, ven, Onde diríades vos que estaba? Home, claro. Veña, cárgalle. Pois mira ti que eu nunca crin na reencarnación, Pois existe, Puscas, Moncho. Esta é como unha segunda oportunidade. A ver que faz coa tua vida, Tens razón, Lino, teño que pensalo a modiño, teño que sopesalo comedidamente como se fan estas cousas, sen ansia, sen presa. Festa! A felicidade inconsciente aquela durou o que duran sempre estas cousas. Menos do que deberían. Eu xa sei que levaches un desgusto moi grande, Moncho, pero mira, ti tranquilo, porque estas cousas non hai que velas como un problema, hai que velas como unha oportunidade. Parece que foi Dios, Eso máis ou menos foi o que dixo Puscas. Claro que sí, home, hai que ser positivos. Mira, é a oportunidade de facer as cousas ben, de ter a boda que nunca tivemos, de ter unha boda vestida de branco, chea de flores, rodeada de amigos, recibindo regalos, e sen a escopeta do meu pai empurrándonos polas costas cara ao altar. E xa cambia algo o que decía Puscas. Pero mira a cousa, Elvira, eu penso que non é momento de precipitarse. As cousas hai nas que pensar un pouquiño. Que hai que pensar, Moncho, que é o que hai que pensar? Xa está todo pensado, non hai nada que pensar. Vou ter a boda que sempre quixen e punto en boca. Estamos. Si quero. Home, di ti que algo de razón a miña Elvira ten. A nosa boda, a antiga, non foi moi romántica que digamos. Así que se cadra agora podemos facer algo bonito. Sinxelo é bonito. Quieto aí. Dixen sinxelo. Pois non debín dicilo. Vasme falar a min de menús. Vasme falar ti a min de menús, que eu son un profesional. Por favor. Profesional? Profesional de qué? Profesional de qué? Dos callos requentes? Me toque los callos. Non me toque los callos que me tocas, xa sabes. A ver, que carallo vos importa a vos o menú da miña boda, payasos? Como? Por favor. Moito, Moncho. Parece mentira que digas eso. Eu sou un profesional e é quen lle corresponde aconsellarche neste caso, non este ignorante. Apunta 3 conceptos básicos na túa cabeciña. A croqueta,
o palito de cangrejo e a tarta ao whisky. Aí, esos son os peares, os 3 peares fundamentales para facer o menú definitivo. Pero xirás pailán, Ti espera que se entere Elvira que lle queres dar croquetas de sobras. Xa verás. Cuidado unha cousa, a croqueta, señorito, a croqueta é a primeira dama da cociña galega. Entonces, é a Lady Di da Non gastronomía deste buscas, país. no, o que pasa? Que tiran xestas e pensas que é robaliza. Pero que dis ti, atontado ignorante? Esa mona! Pero ti que entenderás, oh? Po! A culpa é miña. Eu tiña a intención de debater cal deles ia ser o meu padriño. Pero o tema menú acaparou toda a discusión. Case mellor, porque, segundo descubrín despois, o tema padriño xa estaba solucionado. Son eu. O padriño son eu. Non tes que humillarte pedindo, Moncho. Iso está concedido. Sabe canto yo agradezo, don Anselmo? Evidentemente, a cerimonia terá que ser celebrada na concatedral de Carballo, para que mamá se decida vir e poida lucir a súa mantilla española. Claro, faltaría máis. Xa contaba con eso, mire, se quere falar do menú, quedaba aberto un debate de altura na de Puscas, Moncho, o menú naturalmente terá que ser servido por o Clube Financiero de Santa Comba. Iso sí, podrás que por cada casa, claro, barato non che vai sair, pero as cousas son así. Un asunto. Ainda hai máis. Supoño que a discusión entre Frac e Chaque non ten cabida neste asunto, non? Por si acaso, Chaque. Está claro? Clarísimo. Más claro o caña da ulla. Ainda que parece mentira, os trabalínguas indescifrables de don Anselmo, chaque aquí, fraxí, chaque, non foi o peor do día, non. Cando se trata de tema boda, todo pode ir a peor. En barrena. Veña, colle aire, A de 3. 1, 2, 3. Non me entra, Moncho, non me entra. Merda, estou gorda como unha vaca. Oye, hermano, por favor, onde biches ti unha vaca gorda? As vacas son como son, vacas. A ilusión que me facía levar o mesmo vestido. Pero como lle vai entrar o traxe, home, por favor? Se é unha cuestión de física cáustica. Antes Elvira era así. E agora é así. Por favor. A ver, contando polo baixo, en báscula ten que haber uns 30-35 kilos de diferencia. Menos nada. Bueno, mira, isto recupéralo ti en 4 diñas de nada. Oiches, é un pouco de ensalada, algo de menta polea e xa está. Que non, Moncho, que non. Se cadra non foi moi boa idea o da boda esta. Igual confundínme. Como que non? Que estás dicindo, mamá, Non volve a repetir eso, Que queredes facer comigo? Non ides descansar? Non debe querer deixar no limbo, non? Querederme deixar no limbo, Pois dixo nada, Vos casades como me chamo eu que vi José, Este que lle pasa? Ni idea. Elvira marchou para a cama chorando. Eu quedei na sala vendo unha película de hámsteres. En ese momento tive unha idea xenial, brillante. E como non se me ocorrera antes? Escoítame, cariño, escoítame. Ti querías unha boda romántica, non? Pois vala ter, a máis romántica de todas, como nas películas. Pero que dis, Moncho? Falo de ti e máis de min, cariño, sen Puscas, sen Lino, sen Kevin, sen don Anselmo e o seu chaque chiqui chaque. Arrancamos ti e máis eu e casamos nun casino. Un casino? Sí, bueno, prácticamente hai un bingo saindo de Zamora que casa a xente como fan os americanos co far e ese gordecho que teñen en Las Vegas. Elvis Presley. Que dicua, ese, bueno, hai un bingo e teñen capela propia e casan a xente sen facer moitas preguntas. Que che parece? Como Telma e Luís. Bueno, vale, sí, se te gusta ti és Telma e eu son Luís. Vale, veña, métete no traxe e arrancamos ir sofarte. Como ti digas, Luís. Ai, que emoción. Ai. A ver, Elviriña, que xa é día, muller. 4 horas para meterte nese traxe. Xa estou. É que lle estaba escribindo unha nota ao neno para que non se preocupe. Sí, e ti pensas que vai ler, non? Cando Kevin liu algo na vida, mulher, cando? Tamén tens razón, Estás guapísima, que é importante, estás precioso. ¡Quietos! ¡No pagades parvadas! ¡Está cargada! Payaso, que faz? Pedir que fuxades, así que veña, todos diante miña para a igrexa de cabezas. Saca a escopeta do medio que te revento, Mira, cala a boca, que si non pego un tiro que te mando por limpa a ti tamén. Así que veña, todos arriando diante miña. Sí, precisamente. Por favor, que non respondo de min, que tú, veña, fuera de min, Veña, diante miña, xa, veña, vamos, veña. Así é todo,
A xenética desa raza está moi mal da cabeza. Ten o fenómeno humano desvariado de todo. Igual que fixo o pai, igual fixo o fillo, me home. Pero, ao final, con escopeta ou sen ela, ao final, casamos. Mirade que fotaza. Piratas de Lameiro. O meu Kevin foi ao cine. Foi ver Piratas do Caribe. Sí, a boa, a legítima, a primeira. Xa sei que chega con 13 anos de retraso, pero é que aquí as cousas chegan cando xa están testadas en todo o mundo, Cando as viu todo o mundo e se viu que funcionaron, chegan aquí e vémolas. Así somos. Buah, pero é que está tremenda. Aquí non sabedes de que vai. Vai de piratas. Ten contaba que xa o título Piratas do Caribe despista moito. É que está tremenda. Buah, é que a vida de pirata ten que estar guai, Si, seguro que non fai falla estudiar moito, non? Que non ten pinta de necesitar ir ao instituto. A ti habíase xe dar ben, porque ti tes unha querencia natural pola extremonía, por facelo mal. Sí, que xogando máis a vida e por todos os mares do mundo, verdad que sí, papá? Polo Atlántico, polo Pacífico, polo Amazónico, polo Guadiánico... Sí, Kevin, sí, pero eso é máis ben de piratas de climas calurosos, entendes? Tipo Suecia, Australia, toda esa zona. Aquí en Lameiro sempre fomos máis piratas de secán. Como? E Lameiro houbo piratas? Claro que sí. Os raqueteiros ian dende Lameiro a costa facían naufragar os barcos e logo collían todo o que deixaba o mar. E case sen mollar os pés, Kevin? É que en Lameiro nunca fomos moi amigos da auga, verdad? Pero aquí, quen sabe de verdade, dixo don Anselmo, Toda a fortuna da súa familia vendei primeiro cos barcos negreiros e logo cos raqueteiros. Non Anselmo? Home, claro, roubar é esclavizar, Foi que fixaron toda a vida, Se che vai ben, pa que cambiar? Que mellor negocio que hai, entendes, Onde vai? Sí, claro, sí. Transportábamos escravos dos nosos barcos. Un negocio que funcionou bárbaramente ata principios do século XIX. Logo chegou a maldita ilustración, acabou co negocio. Que mala sorte, non Anselmo? Di que sí, Kevin. Francamente, que familia que se prece non ten un escravista nos seus antergos. Pois non sei, pero... Non Anselmo, a min o que me interesa é o dos piratas, o dos raqueteiros. Ah, sí. Ese era o meu bisavó, un fenómeno. Provocou máis de 200 naufraxios. Que máis lle sentaba o asunto ás autoridades. E os supervivintes dos naufraxios. E como facía, don Anselmo? O bisavó era un fenómeno. Acabou nun penal, pero cando estaba en activo, mira o que facía Kevin. Ataba unhas teas nos cornos dos bois e os soltaba pola costa. Pero unhas teas de que? Perdendo. Para confundir os barcos, Kevin. Pero como va? Porque pensaban que eran faros. Movíanse e eles ian contra a costa e embarrancaban. E restos do naufraxio chegaban hasta as praias. E a xente baixaba a recoller aqueles restos. Que divertido. Canta riqueza para todos. E era como un xogo de nenos. Ai, o bisavó. Din que era un gran tipo e que era un especialista en cortarlle os dedos aos cadáveres para arrancarlles os anéis. Que tempos. Mira, Kevin. Kevin José, non queres saber como se meteu mamá no negocio dos diamantes de sangue? Non conseguiu botín ningún. Era visto. Ai, mi madriña, como te puxeches, pero quen se lle conte non botar protección? Non, xa, mamá, é que son pirata, non vou andar botando cremas, Home, por favor, E pois estive contigo todo o día na praia e non afundiu ni un triste galeón, Home, nene, aquí cunha lanterna en pleno día, moito non podías facer. Xa, pero aquí non vou ir de noite, que a mí de noite dame medo, Estás contando que hoxe en día, con GPS, con radares e con todas esas caralladas, os barcos teñen moita seguridade. E ti cunha lanterniña, acojonándose aí, home, por favor. A ver, que pasa? É que eu quero ser pirata, Vas sempre quitándome a ilusión de todo o que quero ser. Ya que espárrago. Leva 2 días encerrado no cuarto, me home. Non hai quen lle quite da cabeza esa extremonía súa de ser pirata. Teño 2 opcións. Unha seria.
Intentar falar con el, que recapacite, que entre en razón, vai a comportarme como un bo pai. Ou mandarlle uns viños aquí con vos. Claro, entrou unha sede e dixen eu, Moncho, vai mandar un viñá de puscas, que total, o de Kevin non ten remedio. O faro ben, o faro ben. Para que te vas preocupar? Que ganas? Nada. Ademais, Kevin está perdendo tempo na praia. Agora as mercancías, as riquezas, xa non van polo mar, entendes? Agora todo vai por estrada. Certo, riqueza, piche, carretera e campo. Polo mar xa non vai nada, ali, non é como distí. Que vai ir, que vai ir? Que pasa agora por fronte as nosas costas? Os barcos de mercancías, xa nada. Como moito, petroleiros e cousas así. Petroleiros ainda se viña a espetar aquí, pois, bueno, a mellor ainda era unha riqueza, pero onde se viu que un petrolero se espeta nas costas de Galicia? Non, Puscas non é a persoa máis informada do mundo, non. A ver se con ese razoamento lle quitaban a Kevin da cabeza eso de ser pirata. A ver, nene, faime caso, por favor, estás perdendo o tempo, así non vas conseguir nada. Iso dilo pa que deixe a miña vida de pirata, verdad que sí? Home, que non, que non. Mira, hoxe en día, nada máis que van polo mar os petroleiros e os barcos cheos de turistas con sandalias e calcetins. É xente pobre e ruín que non ten nada de valor. E dime, por que teño que creerche? Bueno, moi fácil. Mira, ti bichas unha vez un barco blindado. Se levasen algo de riqueza, cartos, valor, estarían blindados, como os camións que levan os cartos. Ai, aí parece que levas algo de razón, Home, claro que levo. Recapacita, anda. Jova, menos mal, gracias, papá, por abrirme os ollos, É que... Bueno, mira, vou deixar a vida esta de pirata, Mira, vou quitar isto que xa non o necesito. Así me gusta. Aí está, Que ben queda un co benestar do traballo ben feito. Menos mal que lle quitei da cabeza esas cousas de roubar e da pillería. Ou non. Moncho, estou contentísimo. Non sabes o que pasou onte? Un camión, paz, estrellouse contra a rotonda da gasoñeira e acheo de mercancías para o chino Yun. É que van como tolos, don Anselmo, van como tolos. O galego, a pesar de vivir nunha terra inzada de rotondas, non sabe circular por elas, non as entende. De todos os xeitos, o conductor declarou cousas moi raras. Dixo que cegou unha especie de luz. Bueno, había dicho como un astrozo. Non, dixo que era unha luz como dunha linterna que lle deu nos ollos e que o tipo perdeu o control. É claro, o máis curioso é que despois roubaronlle toda a mercancía. Como? Eran gatos chineses, ves? Pois, hai quen apunta a que pode ser cousas de ovnis. Ai, pois pode ser perfectamente, porque o ovni pide campo aberto, pide descampar. Mire xa os extraterrestres cando fixeron a muralla de Lugo, que lle quedou preciosa, por certo, necesitaron ferrados e ferrados de campo. Cousa rara. Quen estará detrás do asunto? Vos tende a mesma sospeita que a min, non? Normal. Que fixeches, nené? Que fixeches? Nada, o que ti me dixeche deseo de ser pirata de mar? E estas caixas todas? Pois... que caixas? Estas. Que listo ese, condenado. Pois digamos que estas caixas caeron dun camión, sin querer, caeron soas. A mí non me enganas, Kevin José. Sei que son as caixas do tráiler do Chino Yun. Sei que foches ti. Bueno, pois que queres? A culpa é túa. Fixen o que ti me dixeches. Agora fixenme raqueteiro de estrada. Bueno, farías tú que quixeras, pero devolve todo isto agora mesmo. Non, iso non, que non podo facer, porque mira, fíxate que preciosidade, Mira este gato, mira. Non me digas que isto non é mellor que a televisión. Podes quedar mirando para él durante horas, mira. Jardar a casa non sei se jardarán, pero fan unha compañía bárbara. Sí, xa sei que o lóxico sería dicirlle a Kevin que mal feito, pero é que... Mirade para aquí, mirade que maravilla, Que facemos con este cargamento de gatos? Isto é unha xoia, home, unha xoia. Ademais, o Chino Yun non é nada amigo de denunciar a Garda Civil. E así foi como empezou a súa fortuna a familia de don Anselmo. Quen sabe onde pode chegar o noso Kevin? O infartiño. Aí estamos. Final Four do vólei praia femenino brasileiro. Que bonitos, mira, están anxos tropicais. Mira que culiños máis duros. Así, dale, salta.
Vale, muller, vale, xa cambio, non rosmes. Pero, mira, gustar non che gustará, pero o vólei praia feminino é un dos deportes máis nobres e inocentes que coñezo, Ai, sí, home, sí. Sí, home, sí. Se queren menear o cu, esas pendangas que vayan bailar nas barras dos puticlús. Volei praia era o que me faltaba. Moncho! Monchiño! Don Anselmo é moi amigo do vólei praia feminino. De feito, foi ele o que me meteu nese tema. Que maravilla, eh? Eu pensei que viña a comentar algunha xogada, pero non. Que susto, Moncho, que susto. A piques de morrer. Tiven unha visión. Vin a San Pedro abrindo as portas do ceo. Sí, un episodio terrible, don Anselmo, pero xa que a hora que é, non sería cousa de ir indo para a cama, home. Pero ti que pensas? Que estou aquí por gusto? Como vou estar eu só ali, naquela casa, só, sen mamá, e con esta sombra de infarto? Pero que infarto, home, se lle meteu un cacahuete pola gorxa pequena. Que infarto? Non, Elvira, non. Aí hubo algo máis. No teino, eu vin o noso señor chamándome. Ven, Anselmo, ven. Eu non podo quedar só. Necesito que alguén me vixíe. O qué? Ai, non é. Por aí eu non paso. Xa se me meteu máis veces na casa, pero desta vez non é. Desta vez non. Dillo. Para min que xo entendeu. Pero vamos a ver, ti que pensas? Que eu vou quedar aquí? Ja, estaría che boa, Elvira. Non, desta vez don Anselmo non tiña intención de quedar na nosa casa. A súa solución era moito máis imaginativa. O primeiro pensei que podías dormir aquí, no butacón. Pero logo dixen, cá, non é boa idea. Home, claro, normal, para que me agarre aquí un cabalón criminal no pescozo, Está calado. Non é boa idea, porque mentras estou só no cuarto pode darme algo, e ti non te habías de enterar. Así que dixen, é mellor que durmo ao pé da cama, onde dormía Duque, o mastín de papá. Quero que durma no chan? Como no chan? No chan, non, home. Na alfombra onde dormía o can, non te estou dicindo. Pero ti non te lembras de Duque. Non tes cabeza para nada. Anda, vai xa verás como che gusta. Ali, ainda hai pelos do can na alfombra. Duque. E Deus o teña na gloria, menudo mastín. Como mordía. Pensei que non ia pegar ollo. Pero ao final a cousa non estivo tan mal. A alfombra era quentiña e os ronquidos de don Anselmo teñen unha cadencia natural propicia para o sono, Perfecto, ideal. E ao día seguinte a cousa seguiu mellorando. Como poderedes comprender? Non me fixo ningunha ilusión ter que traerme a Moncho a casa. Eu sigo pensando que sería mellor contratar un profesional da sanidade. Está calado, Lino, ten que entenderás. Este tipo de casos o mellor é alguén de confianza, verdad, don Anselmo? Sabes, se levas a Moncho, poderlle pedir cousas que un enfermeiro non che vai dar, entende? Pois que non sei de que falas, pero non me está gustando nada. Home, enténdeme ben. Cousas como probar a comida por se está envenenada, historias deste tipo. Que xa estamos falando demais. Ala, Moncho, temos que marchar. Xio, mira que hora é para abrir o negocio. Nada de negocios, Lino. Suministros, Anselmo, pode esperar. Na vida hai cousas máis importantes. Agora, Moncho máis eu, imos dar un paseo a ver as obras. Despois imos ao súper a comprar viño do caro e chuches. E despois imos pasar polo videoclub Blockbuster a coller a serie completa de Walker Texas Ranger. Un momento. Estame dicindo que non teño que ir traballar á nave. Deixate de naves, deixate de traballar. O primeiro é a saúde, Moncho. Tens que preocuparte da miña saúde. Vai diante. A modo. Vais ver, señores. Vai ben, Anselmo. A parte mala do chollo era aguantar o mal xenio, o mal carácter do don Anselmo. A parte boa, resúmola en 2 palabras. 50 pulgadas. Dios! Voucho dicir outra vez, Chun, voucho dicir outra vez. É o máis grande de todos os tempos e o carallo, é Chun Norris. Dios, que che comparen con Steven Seagal era pouco matalos, cago. Don Anselmo, apure que vou poñer os títulos de crédito malos extras. Ten que dalle agora, bo. Amén. Sí! Ai, hola, Elviriña, que tal? Oye, que tal está? Pois mira, hoxe hasta non tiña pensado pasar pola casa, pero... Claro, é que está delicadísimo. Don Anselmo está delicadísimo. Vale. Non te poñas así, muller, xa vou agora. Don Anselmo! Teño que sair un momento. Mirade se o estaba pasando ben
que esquecera por completo que tiña muller e fillo. E claro, Elvira non había de ser comprensiva. Era o momento de ser hábil e coidadoso, amigos. Era o momento de mentir un pouco. Xa non é porque sexa o meu xefe. É unha cuestión de humanidade, de caridade cristiana. Pero tan mal está, pobre. Está. Xa non sei se estará. Ten un corpo desfeito, tipo, está para calquera hora, meu pobre. Xesus, non sabía eu que estaba tan grave, Grave, gravísimo. Mira, xa que estou aquí, vou coller unha muda, porque quen sabe cando volverei pasar. Claro, claro. Mañán hai de ir pola parroquia a poñerlle unha vela a Sancho da estatua. Ponlle varias que falta ya de facer. Unha vez aclarado o tema con Elvira, foi todo moito máis fácil. Sobre rodas, A miña vida converteuse nun continuum de películas de Chuck Norris, a máis un remexido de todo canto deporte hai, bueno, waterpolo, fútbol, praia, de todo. Oxe, sin ir máis longe, por exemplo, na Galega 2 botan en fútbol histórico un clásico, e Luis Timiraos preséntanos Deportivo Bayern de Múnich, goles de Macai, bueno, non vos quero aburrir. Unha maravilla, amigo. Moncho, move o cu que empeza. Vai, home, xa vai, aquí ten os cacahueses. Non sería mellor que lle cortaron as talladiñas de chourizo e de queixo? Está calado, senta aí e non abra a boca. Ale. Queixo, talladiñas, queixo, chourizo. O mellor para ver o fútbol son os cacahuetes de toda a vida, tostadiños, do Brasil. Vaya. Veña que arranca, vamos, veña. A ver, presionamos, home, por favor. Meto o pé, calamidad, por favor, meto o pé. Ti, Sacha, que é pau que se che chamou, non pa tocar o balón, entendes? Cago no tipo. Toca o balón, por favor, toca o balón. Claro que sí. Ah, sí, xa o vexo, don Gonzalo, xa o vexo. É un cejo, parece mentira. Non o vendo, claro que sí, así non é maneira. Toca o balón, tiki-taka, entendes? Claro, ahora. Que di, don Gonzalo, que di ahora? Non diga nada, home, mellor cala a boca que este equipo non se vai nin a Intertonto nin a nin sitio. Decateime do que pasara no desconto do segundo tempo. Don Anselmo estivo unha semana inteira no hospital, amigos. Nun principio, eu pensei que ia ter así un papel importante na súa convalecencia, pero vese que tivo tempo para reflexionar. E carallo se reflexionou. Ai, Lino, carteiro, canta razón tiñas. Moito mellor en máis unha profesional que non con este ingrato que caixe me deixa morrer afogado. Home, don Anselmo, estaba sendo un partidazo, Isto eu non lle teño culpa. Cala. Anda, marcha pa o chollo a recuperar as horas perdidas. Veña, lixeiro. Ai, mestito non me convén. Por favor. Señorita, aquí, un punto, está a dar, aquí, non se baixo, aquí, punto, apreta.